Moi boas tardes a todas e a todos, benvidos a unha nova, un novo encontro de Lugo Poética 2024. Bueno, estou moi contenta de ter por fin aquí no estrado a Xosé Otero e Antonio Calvo, porque levan asistindo a todas os encontros, a todas as xuntanzas poéticas e literarias que estivemos facendo últimamente, así que estou encantada de velos por fin salir á palestra e, bueno, pois enfrentarse a este maravilloso público que nos acompaña e tamén a todas estas persoas que nos están seguindo a través das redes. E, bueno, pois para min ademais é unha satisfacción moi grande, posto que Antonio foi, Xosé foi profesor no meu instituto e hai varios profesores tamén do meu instituto por aquí entre o público, o que lle gardo moitísimo cariño, moitísimo agarimo e, bueno, pois para min sempre é unha satisfacción volver a ver caras pois coñecidas. Doutra banda, pois quero resaltar que xa estamos chegando a maio e que, bueno, que está o 17 de maio aí, pois moi próximo, con este ano adicado a Luisa Villalta e, bueno, pois nós tamén con estes encontros literarios tamén queremos render homenaxe ás nosas letras galegas, como non pode ser de outro xeito. E temos a sorte e honor de que estes encontros son magistralmente conducidos por o meu querido amigo Xulio Xiz, que ademais, pois hoxe pola mañá lle preguntaba a ver se o ano que ven xa ten idea, xa está pensando, o sea que a cabeza bule. E, bueno, pois isto é unha enorme satisfacción tamén saber que dun xeito ou doutro seguramente daremos continuidade aos encontros literarios de Lugo Poética 2024. E nada, simplemente, pois, como ben digo casi todos os días, para min é realmente un luxo adicar unha hora a ter o móvil apagado e simplemente sumerxirme e escoitar poesía. Así que, bueno, neste luxo compartido quedamos todos, agardo que disfrutemos todas e todas de esta tarde de poesía. Moitas grazas. Pois moi boa tarde. Lugo Poética 2024, como decía Ana, verdadeiramente é unha ocasión para mergullarnos na poesía xunto con creadores, creadoras que dedican os seus esforzos intelectuais a expresarse dun xeito especial. Lugo Poética 2024 naceu con voluntad ou con intención de continuidade se é posible. E por se acaso é posible, temos que ir xa pensando o que pode pasar no futuro. Pero vamos co presente, levamos dos 6 encontros, 3 encontros, este é o cuarto, e imos, pois, eso, a mergullarnos en poesía. Hoxe con dous poetas que poderíamos chamar veteranos, como o coordinador en canto a idade, pero que, por exemplo, da súa obra coñecemos desde hai pouco tempo. Eu teño presentado a Xosé Otero Canto como un poeta de vocación tardía, e non é verdade. O coñecemento foi tardío, pero a vocación seguro que é desde os primeiros tempos. O mesmo ocorre con Antonio Calvo, que coñecemos públicamente a súa trayectoria poética de xeito recente, pero ven tamén moi de atrás. Visto está que nada nace, nada xorde de repente, senón que fai falta unha etapa de preparación previa máis ou menos longa. Empezamos este encontro poético. E, en primeiro lugar, pois, Xosé Otero Canto, é de Ponteuteiro, de Castro de Rei, na Terrachá. Naceu ano 1951. Catedrático xubilado de Lingua, Castelá e Literatura, deuse a coñecer como poeta no ano 2006. Ten obtido numerosos premios e ten publicado unha vintena de libros de poesía, deles 14 poemarios con nomes tan sonoros como Outónomo, Mancebo Céfiro das As Ergueitas, Salaios da Chaira, Miño Río Pai e Amigo, Guía Poética da Muralla de Lugo, Poemas da Cidade, Valuria, Muralla
lúa chea imperial ou sinódica luz. Boa tarde e empezamos a escoitarte en poesía. Adiante. Boa tarde. Bueno, eu non vou facer aquí ningún estudo do que é para min a poesía, porque, bueno, senón teríamos que falar moito tempo. Irá salindo, non? Pero irá saindo. Bueno, eu teño que, do primeiro poemario, que penso que teño que ler agora, do primeiro poemario que tratou Xulio de xuntar dunha maneira tan adecuada, non? Buscando primeiro a nosa identidade. A miña identidade está nun poemario que se chama Valuria. Este é, quizá, a miña primeira identidade. Que é isto de Valuria? Poderán dicir vostedes, pero que é isto de Valuria? Bueno, Valuria é unha palabra que empregaba Aquilino Iglesia Alvariño. E dicía que os chairegos estábamos na Valuria, pero o nome de Valuria non era un nome adecuado, porque, polos que lles vou contar agora, porque eu puxenme a investigar o nome da Valuria e resulta que Valuria non é tal, senón que é valura. De onde ven a valura? A valura ven do latín valaturus, valatura, valaturum. Concretamente, valaturan. E que é a valaturan? Pois é a valadura. Cal é a valadura? As montañas que hai ao redor da Terrachá, ao redor da Chaira. E de aí ven valura. Bueno, o primeiro documento que temos é do ano 1500 e pico da Catedral de Lugo, que di que hai un señor que se chama Saavedra, de apelido, imagínense vostedes, Saavedra, daqui, da Valura. E este señor, por mor da Inquisición, fala este señor, e di que é de las montañas Valuras. E nos non sabemos, nunca soupemos, onde están as montañas Valuras. E as montañas Valuras son esas. Bueno, é máis, a Terrachá nunca se chamou Terrachá dende o principio. Dende o principio era a Valura. No dicionario de Miñano, por exemplo, fala de a Valura, unha zona con unha tierra moi llana. E despois aparece o nome de Tierra Llana. E despois, claro, Terrachá. Concretamente. Pero, incluso o bispado de Mondoñedo limita ao sur con a Valura. Bueno, entón eu voulles ler agora un poema con que inicio este poemario que se chama Salve Valuria. Este poemario ten a soleira de Felipe Arias Vilas, que non o podo deixar sen citar, e ten ilustracións de Anxo Grande Penela, e é publicado por Xermolos. Salve Valuria. Salve Valuria, raza maldita rubricada polo estrondo dos tronos e a samesuga dos alustros do tempo, chupando vermellas cores a charqueira que o ceo arrinca en choiva. Cecais sexamos herdeiros dos alláparos que fixeron lareiras das covas. Mais con seguranza vimos dos cregos, meigos, bruxos, compostores e albeites. Os nosos corpos cheiregos teñen a dureza do seixo, a forza dos xabaríns nos tepe dos outos e nas tupidas fragas, a sabedoría laudada do unicornio cando as raiolas guichan polos outeiros chamas de sabencias ancestrais. Salve Valuria, terras de loita a campo aberto, amparadas por Morrigán ou Breogán, Lúcer, Nunos ou Val. Sentimos os poderes demoníacos vidos dende a cova abisal. Faremos pregarias entre os borboriños dos carballos, en Pino, en Trinavá, Santa Cristina, Ponte de Outeiro, Lamas de Guá,
onde unha vaca berra un celo bruído de ferida e se os coita o augacento tanxer das campás. Salve Galuria, vilas asolagadas da nosa Beria, cidades lacustres da Chá, en palafitas isoladas da auga que as lendas mergulla. Raza maldita, ancestra da nosa identidade. Aroma que se respira nos ollos dos anciáns, tan azuis como a bandeira ou a auga nas enchentes da Ribeira Aldea. Pois do mar do mar en calma da terra chá que decía Manuel María, pasamos ao mar. O mar de donde procede Antonio Calvo Varela, que naceu en Pontedeume, en terras de Pontedeume, ano 1942. Catedrático de Filosofía, exerceu no Instituto Lucus Augusti de Lugo, foi xefe de estudos e secretario do INGABAD. De 1991 ao 2005 foi delegado provincial en Lugo da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, escribe poesía, e un amigo presentou no seu nome un poema ao certamen de poesía do Belén de Begonte, conseguindo así o premio literario do Nadal begontino. Antonio Calvo, que ven do mar. Ben, o mar para min realmente é unha pila, é un pilar fundamental. Nacín nunha aldea pequeniña, con un nome moi lorgo, chamase Ar. E tiñamos o mar preto 5 kilómetros, 6 kilómetros por un lado ou polo outro. Ben a ría de Sada ou ben a ría de Ares. E entón, do mar de cativos, eu recordo perfectamente trastadas que fixemos de salir do colexio de Luis Vives de Pontedeume e ir polas Croas. As Croas son unha zona que é fangosa. A min, nunha ocasión, tocoume de tropezar con un cristal. Fixe unha crotal tremenda no fondo do pé, pero, sin embargo, pois, o mar atraíanos e íbamos sempre. Íbamos a bañarnos a praia, que era todo de pedras de sopazos, e así pasamos con a ausencia do mar. Para min, eu notaba cando viñamos de Lugo e íbamos de Lugo hacia onde nacín, e chegábamos á altura onde se veía algo o mar. Eu, metido no coche, facía unha inspiración tan profunda que enchíame realmente. E iso quedoume esa imaxe a min para sempre. Entón, isto saleu, pois, non sei, non recordo ben cando saleu, nin como saleu. Sei que vinlle voltas en algunha ocasión, o sea, non é tal como empecéi. Vou a ler. Amar o mar é ancorar o teito da vida que se nos deu. Amar o mar é revivir de cotío o noso ser, o noso modo de estar na vida. Todos temos nas entrañas un mar pequeno, que medra lento como o tempo dun neno. Todos imos enchendo ese oco inicialmente baleiro, cos nosos feitos envoltos en ledas vaguas ou ácedas pingas de pena. Tiven a sorte de nacer á beira de un mar que se fai ría, amortallando o río Eume, co que turna a cada 6 horas, para revivir mar e levar ás croas, e deixar ao descoberto as algas e outras ervas mortas
é un olor a mar refeito. Era grande, segundo o meu aprecio, como o río máis grande dos que existían, río de rica fauna e refuxio de regresios pescadores, que adozaba as augas cántabras do mar océano. Tiven a sorte de medrar porta con porta ao pé dun monte santo e alomado, baixo a custodia do San Miguel, Monte Breamo. Amo por igual os aires puros que rondan a románica capela e as húmidas brisas que corren na ponte, que dá nome ao pobo. Amar o mar, calquera mar, é un deber sagrado. Amar as terras altas, os montes limpios de maleza, é por igual deber de amor. Alimentado co seo dos meus anhelos do alén das nubes. Sentan moi ben os aplausos despois da poesía, porque é como unha rúbrica, señal de que temos en directo xente que nos atende, nos escoita e que fai repercutir. Pero tú querías decir... Eu quería dicir que é un poema que me gustou moito, é un poema moi bonito, porque xa o título, Amar o mar. É dicir, unha literación xa ao principio de todo. E despois hai algo que me chamou moito a atención. Todos temos nas entrañas un mar pequeno. Que profundidade. É filosofía, claro, é profesor de filosofía. Eu supoño que... É profesor de filosofía. Claro, eu supoño que algo ten que influir. A formación de cada un ten que expresarse poéticamente do xeito que corresponda, pero que, aínda que iba a ser tan tarde, non, sempre bon momento, pero por que non houbo poesía exterior nas vosas vidas, pois eu que sei, aos 20, aos 30, aos 40 anos, non? Sí, sí, pero ademais aquí nesta poesía hai o mar e a terra. É dicir, ele xunta as dúas, pero por moito que xunte o mar traino de calle, como se suele decir. Porque eu vi noutras poesías e o mar aparece case por todo, Entón, é unha teima que ten aí, é algo que o leva dentro, amar o mar. Pero tamén amar as terras altas, que tamén as terras altas tamén as ama, non? Eu concibo, por chairego, a impresión que a chaira causa... Pero que pasa cos da beira-mar? Que ten de especial o mar? Ten olor a sal, que é unha cousa que marca. Ten o misterio. Sí. Ten o poder de darnos de comer tamén. Hai moitos aspectos. Eu realmente, como non son teórico de crítica, cóstame traballo repetición das obras. O mar ten o misterio ese o temor que pode provocar tanta auga metida e que cando te metes non sabes nadar. Non sei, podían buscárselle mil puntos en donde justificar un pouco que iramos. Vamos a seguir afondando un pouco de onde vimos. Entón, hai outros dous poemas, un de cada un de vos, un que ven do fondo do tempo e outro que sigue vindo do mar, do fondo do tempo. Do fondo do tempo ven Telúrica. Este poemario levou un premio no Concello de Vilalba no 2016. Sempre me acordo como Darío Villanueva, o que foi director da Real Academia Española, da RAE, cando daban ali unha especie de ágape na fortaleza dos Andrade,
estaba ele ali e díxome, mira, este telúrica, nunca lín un telúrica con tanta forza. Foi o que me dixo, non? Eu quedoume grabado a fortaleza, porque a miña poesía é de fortaleza, eu non sei, son, aunque despois son un encrenque, a miña poesía penso que ten moita fortaleza. Bueno, entón, este poemario Telúrica, vou vos ler un poema que se chama Vimos do fondo dun tempo. Este poema son recordos que trata dos ancestros, que trata de cal é a nosa identidade, o recoñecemento do noso, do hórreo, do trístele castrexo, do corno. Eu acordome cando era pequeno, íbamos ás mallas e tocaban o corno para chamar os malladores. Pero despois o corno foi sustituído por unha buguina. Ou acórdome do teixo, desa forma de palleiro que é o teixo, que de pequeno comíamos o froito do teixo e ainda non morremos, porque é unha árbore venenosa que reclamo agora o Monte Medulio para Ancerrachá, reclamo dende aquí para o que reclamaba Carballo, o cura que morreu, por desgraza, debía estar aquí, o Monte da Escrita, onde están as teixoeiras, como el dicía ao lado, que eran a zona dos teixos. Bueno, pois, imos lero. Vimos do fondo dun tempo. Vimos do fondo dun tempo, da terra asolagada entre as baliñas dunha chaira máis grande ca melancolía. Vimos do trisquel encaixado na pedra da tristeza, nas cruces do hórreo abenzoadas de nordés e nas rodas tristeladas polo compás no carro da Antonte. Vimos do corno e do olifante que nos xunta para a batida na guerra do fin do mundo. Vimos da buguina que precede o roncón na gaita que de palleta fai país. Vimos do acibro sacrosanto e do teixo vestido de palleiro consagrado na citania dos druidas. Vimos dun tempo proído polo sarillo da vida e dunha fonte que deita na boca noite. Vimos dunha profundidade escoitamos agora a Antonio Calvo. De onde vimos? Das nosas voces de onde proceden? Voces do mar. Lentos pasos de focos cansados, voces rudas, vento fresco. A marea remansa no porto e as lanchas debuxan figuras de espuma rompendo o silencio. Voces grasas, voces serias, voces broncas e amargas e fortes e rexas. O costume de falarse a distancia elevou a potencia e o timbre. Esas voces que atordan, que arrasan e enxordan, que asustan, son as voces do mar. Os gritos de angustia de unha noite salvaxe, reprimidos polo aire dulzón da terra firme, polo ambiente sereno do pobo. Son voces foráneas, sonan na terra como golpes sobre pau seco, sen mesura, sen timbre, nin acento. Nin acento, si teñen acento. O áspero acento dunha ola rota, o picante acento de auga salada, o tráxico acento da morte ou naufraxio. A mar e os seus homes enténdese, quérense, búscanse. En ocasións chegan a fundirse en entrega amorosa, en desesperada entrega.
de onde vimos. Fálase da música descriptiva porque, escoitando a música, parece que un está vendo un paisaxe ou unha vida. En este caso, a poesía é máis descriptiva aínda porque nos está facendo ver e sentir terras, xentes, acontecementos, vida. Pero tamén, iso é de onde vimos. E a onde imos? E a onde imos? Porque visto está que somos camiñantes que andamos un tempo, unha terra, un camiño, e en este caso creo que cambiamos e Antonio que vai explicar ese xeito de camiñar, non? Os camiños están para ser andados e os camiños pois poden levarnos hacia o punto que deseamos ou poden levarnos a un sitio oscuro en donde nos podemos perder. E entón este poema trata un pouco esta bipolaridade. Si vos parece ben, leo. Si camiñas camiñante da noite sen descansar, ver non podes no teu cego deambular, camiñante solitario, ver non podes, si do sol xa non recibes as caricias e non tes outra luz que ilumine o teu camiño, nin claridade que alumee nas sombras e as cores, os brillos e fulgores das cousas que te encontras. As imaxes non serán na túa vida elemento que te axude a ser ti mesmo. Perderás o sabor da froita fresca e os aromas que ofrece a primavera. Non terás amenceres de caricias, nin os gozos das delicias do mirar. Serás como teupa trabucada, agachada no dintel do seu fogar, limpa as teas que te cegan. Verás que tras das tebras hai un lume que fornece claridade. Neste último poema, eu penso que estes 3 versos últimos son un modelo a seguir, non? Limpa as teas que te cegan. Verás que tras das tebras hai un lume que fornece claridade. Ten un pensamento, outra vez a filosofía. Ou eso me parece a min. Iso creo, E iso é esperanza, é realidade, o camiño donde te leva ao ben, digamos. Sí, está claro. Seguimos coa luz. Seguimos coa luz. Eu sigo coa luz, non? A ti te toca, sí. Coa luz en sinódica luz. Este poemario de sinódica luz tamén levou un premio en Ourense, na editorial Cuestión de Belleza de Ourense. Ten as ilustracións de Pilar Fernández Pinedo. Cando fixen o poemario pensei na luz de Monet, Renoir, Degas, é dicir, dos impresionistas, como, por exemplo, a Catedral de Rouen, o Solpor, o Abrente, a mediodía, tiñan unha luz distinta. Entón, eu pensei que a verdade ten unha luz, que o amor ten unha luz, que a emoción, a tristeza, o gozo, a gratitude, a soidade, a saudade, a alma, o silencio, a ausencia, o valeiro, e así 27 luces, que son as luces que compón
que compoñen o poemario. Pero agora voulles ler A luz do abrente. Para escoitar A luz do abrente era necesario que tocara unha gaita, pero a vostedes imagino-vos escoitando unha gaita. Porque o violín é moi descriptivo, o violín pode describirnos os chans, os outeiros, as árbores, pero a gaita é un instrumento totalmente descriptivo. E cando os cotenos dos dedos andan tapando os ocos, aí descúbrense cantidad de cousas, miles de cousas que non descubre, dende o meu punto de vista, o grandísimo violín. Por iso, ao final, pense que están tocando unha moineira, e ao final de todo é ir máis rápido, porque está tocando a moineira e está no floreo, na floritura da gaita. Luz do abrente, pensen nunha gaita. E na mañá, claro. Era unha gaita apuntando unha alborada. No horizonte primeiro que abría as súas ás brancas de luz. E degraía raios nas notas tecidas polos cotenos, atoutiñando ocos que pechaban e abrían silencios nas fendas abertas, o soporte no fol do amencer. Soutos acastañados de ourizos alaian sons entrecortados, e montan no cabalo verde dos chans, redobran nos ocos dos montes, polos que baixa o folgo dos ríos cantareiros, cara alba, vestida de manto polos galos do albor. No roncón das horas cóbrese unha morea de nubes que copian azuis no mar dos ceos chegando ao mencer. Cartéis de señardade deturpan os roteiros da nova luz, mais repinican ornados os sons da alborada na veiga que copia cabalos pacendo ao primeiro sol, nada máis ver. Luzada de paxaros rechouchando abrentes nos matíns do punteiro, describindo as leiras que se estenden lonxínquas, amecendo lores no roncón que perde as horas da paz inmensa que aluma o noso ser. Otero vive a poesía, Otero dalle vida a poesía, pero chámame a atención dos dous esa luz que sí, efectivamente é parte da nosa vida e ilumina a nosa vida, pero parece como se en vos os dous a luz fora algo máis, como aquela luz que cae de arriba que decía o clásico, ou como a luz engañosa da caverna de Platón que nos enseña cousas tan vital, esa luz metafórica para a poesía e para a vida. Si é que somos luz, eu penso que somos luz. A proba está entre a oposición luz-noite. A proba está en que a luz sempre é o bon. A nivel religioso tamén. Alúmase. E alúmase con veas. E a luz é a verdade. Antonio. Bueno, dende o lonxano alén. Dende o lonxano alén do mar da vida, virando cara ao norte do infinito, voltarei por ti. E xa contigo gozarei da luz que non fenece. E no amencer do camiño que me espera, farei da espera esperanza eterna. E nunca máis seremos dous na procura do que agoian os que loitan. Pois teremos suficientes forzas novas para andar sen precisar chegas do que xa declina, máis aló do monte das arelas.
Sen dúbida, serán os días longos, rematada a penuria que nos creba. Serán as noites máis pequenas, como as dun brao, que non ficara nunca se tratara. Desde hoxe e para sempre estarei no ronsel que ti me marques. Tiñamos este poema marcado un pouco na poética da viaxe, que tamén encaixa con outros que Otero ten e chama a atención a viaxe en tren de Cracovia a Varsovia, que se titula Nas entrañas feras da noite, entendendo lóxicamente a viaxe, supoño, como unha metáfora da propia vida, non? Sí, este libro chamase Poética da viaxe, 12 horas de poesía se chama, publicado polo IERXA, diseño e maquetación de Arturo Gómez Mato, a modo de prólogo unha carta de Bernardo García Sendán, do 24 do 12 do 2012, que iba a facer o prólogo e morreu. Entón eu, como un recoñecemento hacia este home, profesor, penso que compañeiro de nosa amiga Modesta, morreu e eu, como a modo de prólogo, metinlle aquela carta que escribiu na facultade un pouco antes de morrer, desexando un feliz Nadal. Era tamén un afortunado poeta. Era un afortunado poeta, era un grande poeta. Este poemario son 12 horas de poesía, escrito en 12 horas. 6 horas que me levou o Alsa, ou que nos levou a muller e a min, o Alsa dende a estación de Lugo ata Madrid, 6 horas. 3 horas en tren de Cracovia a Varsovia, 3 horas en avión de Varsovia a Madrid. Entonces, agora voulles ler un fragmento dese viaxe de Cracovia a Varsovia o día 31 do 10 de 2010, hora 18, ás 6 da tarde. Era noite, era en outono, era o día anterior a Santos. Íbamos no tren e víamos os velorios, as velas, nos cemiterios, porque os polacos son moi religiosos, como todos deben de saber. O día anterior estuvéramos en Auschwitz. Terrible. Cada vez que penso en Auschwitz, penso tamén nos palestinos. E quedo-me abrallado e digo, como esta xente que estiveron desta maneira, agora son capaces de matar a esta outra xente. É dicir, o eterno retorno de Nietzsche, non? Como é posible eso? Como é posible que se maten entre eles? Ademais, a alguén, a un pobo que trataron de aniquilalo, como é posible que agora ese mesmo pobo aniquile a outro? Bueno, eu non entendo nada. Bueno, voulles ler un fragmento dese viaxe, desa viaxe en femenino en tren. Chámase Nas entrañas feras da noite. Vou en tren. Vamos en tren, imos en tren. Sereno fluir dun desgastar perenne, dunha vida que desaparece ao son dun raíl de charetas, veleiro amecido de aceiro que polo perecedeiro navega. Veas da busca, mercadorías da liberdade nos vagóns dos séculos. Remeiros da sombra, esperado acontecer frío ou delirar das violetas.
sentido unha gorxa que ispe na luz os corpos visíveis, os maniqueos orgasmos do ferro contaxado en ferro, servido polos reis da morte no vagón do fracaso. Poderes indiscutidos desta viaxe nocturna, abride a luz do noso espertar, convocade os astros, nivelados pola distancia en cónclave de estrelas, fluide en liberdade calada, para que ninguén saiba desta sombra decolorada pola verdade. Ainda non foron os renqueantes recordos das rodas volteando o discurso dos deuses para facelo alquimia das horas nun barroco cracoviano premido polo soño elaborado dunha pintura polaca. Prisión da noite que se perde no escuro das horas. Promesas de liberdade trinqueante no trinquete das rodas deste ventrullo alugado de vagóns indecisos. No súpeto da verdade están os recordos. No indiscutido da queixa asoma a vida. Solícita esperanza de nena virxe, brancura de deusa no pedestal da inocencia. Vencida a loita de atardeceres, estamos na estación das entrañas, pagando o billete dos adentros, con destino ao fin de nós mesmos. Estamos chegando á corte dos milagros, a boca dormida dunha busca, os labios enfornados de soños, os ollos escondidos, o no espertar do alén de Varsava. Se unha viaxe pode provocar a creación poética tamén é o momento en que nos digades os dous cando creades, como creades, que é preciso para que escribades poesía? Que é o que vos motiva ou que vos forza a facelo? Antonio. Pois, mira, eu creo que o primeiro é ter serenidade, a ter estar a gusto. O primeiro é estar a gusto. Pode chegar un momento en que algunha cousa que fixeche ou non fixeche che veña, e entonces, pois, non sei, a verdade é que non sei, poño a escribir o que sale, algunhas veces hai que rompelo e outras veces, pois, non teño así palabras para explicalo, non. Pero sí que é a paz interior ou a agitación interior son o motor de escribir. Estás un momento así, tes un disgusto, unha cousa así. Como unha necesidade. Sí, justamente. A min, ao principio, movían... Bueno, penso que todo o mundo escribiu unha poesía. Eu penso que non hai unha persoa neste mundo que non escribira unha poesía. É, sobre todo, unha poesía de amor. Porque o rapaz ou a rapaza, cando empeza a adolescencia e tal, pois empeza o amor, non? Entón, todo o mundo escribimos poemas de amor. Ahora, escribilos ben ou mal xa é outra cuestión. Pero a min o que me pasa é que eu vexo conxuntos. Eu agora non podo escribir un poemario, non podo escribir un poema dunha... A min chama a atención calquera, un vasiño de auga, unha rata, unha violeta, aquel que bota máis luz, calquer cousa me fai. E é máis, son capaz de facer un poemario dunha rata, daquel foquiño, porque chama a atención dunha maneira tan brutal, tan grande, que despois non sei parar, e fago Sabio Ben Somoza, que é o meu outro yo. Mi outro yo está ali ao lado, aí enfrente de min. E, bueno, chama a atención calquer cousa, un vaso, este vaso, empezo a mirar para ele, empezo a ver cousas, empezo a falar del, e fago un poemario dun vaso. É unha cousa que, non sei, sempre digo, díxeno tamén por ali a Neira Pompín e a Ulloa, a José Carlos Ulloa, díxenlles que eso eran os deuses, non? O poeta é un transmisor dos deuses. A poesía
é as palabras que transmiten os deuses. Entón, todos os religiosos usan a poesía, utilizan a poesía. Teño aquí dous poemas, un de cada un de vos, que fala especialmente da vida. Eu tiña anotado como a viaxe da vida ou a vida como un río. E teño de Otero, Corre, río, corre, e de Antonio, Volver. Entón, por ese orden, Corre, río, corre. Do poemario Miño, río, pai e amigo, fixo un exordio Primitivo Iglesias Sierra, un excelente lexicólogo e lexicógrafo que traballou sobre os dicionarios de Xerais. Todos vistes os dicionarios de Xerais tan maravillosos, pois este é un grandísimo lexicólogo, lexicógrafo, catedrático de lingua galega no femenino. Supoño que algúns de vos, bueno, vosotros non, que xa sodes moi xoves. Pero, bueno, entón, neste poemario hai ilustracións de Sabela Arias, de Anxo Lamas Moinelo, que xa morreu, de José María Lugilde, de Miguel Ángel Martínez Fernández, o gran Macía, que naide sabe que se chama José María, no Miguel Ángel Martínez Fernández, todo o mundo dice Macía, Macía. Bueno, de José Luis Mendaña Justo, de José Manuel Peña Romai, de Benjamín Santín, Leandro Seijas Díaz e Magdalena Seijas Díaz. Foi un panorama pictórico, está por aí polo medio, non? Foi tamén o segundo premio de Vilalba, baixo o lema Nesta silandeira cremalleira d'auga, río pai e amigo, é referido a Río Miño. O libro leva cita de escritores e, como non, leva unha cita tamén do amigo Xulio. Bueno, a miña vida é a vida perto do Río Miño. Eu son un home que naceu o pertiño do río, entón teño recordos da infancia a través do río, e ademais son un expescador, así que imaginen vostedes. Entón, o meu río, o río Chairego, o río Miño, que corra Modiño, que fixeron as eléctricas unha cantidade de desfeitas tremendas, entonces eso chamaba a atención moito e bueno, trato de expresalo, porque a miña vida é a vida dun chairego ao lado do río, cos seus batuxos, e despois, claro, esa electricidade que levan para Madrid, porque ti vas a Madrid, cando fomos da outra vez hacia Varsovia en Alsa, chegas a Madrid e dicen de Madrid al cielo. Non me extraña, levan a luz toda de Galicia, e claro, aquí non hai luz, vamos para a Duquesa de Lugo, non hai luz. Eu pareceme, a verdade é que sempre me pregunto que bonito sería e que bon sería que Madrid se independizase. E quedásemos nós sin Madrid, menudo chollo, para non ser un chollazo. Bueno, pois voulles ler un pouco de Corre, río corre, que tamén é unha ironía, así, daquela maneira, non? Imos alá. Todos os poemas van con citas de escritores lugueses, e este, de Corre, río corre, leva unha cita de Luís Amado Carballo. Bueno, pero eu voulles ler o poema, deixo a cita. Corre, río, corre. Corre, río, corre. Fai o camiño da nosa historia e da nosa cultura. Arrimado aos bordóns da beira nunha lentitude pasaxeira, de procesionaria, asolagando os vales de atlantismo nunha esmorga d'auga, tripando cómaros e leiras nos encoros que agatuñan altas vortaxes de cordais. E moves turbinas estranxeiras sen pagar gravames nen impostos en luzadas refulxentes. Na mentras vivimos
nas tebras arcanas, na escuridade da ignorancia, cos permisos políticos da ousadía. Corre, corre, río, liscas alancadas e pide enerxía da decencia nesta Galicia de ignominia da pachorra da indolencia. O poema que vai ler Antonio Calvo a continuación, titulado Volver, pois fala tamén de río, pero máis metafóricamente, en canto se refire, pois é un pouco a vida como un río ou o río da vida. Volver. Así, non? Pensei que perdera os papeles. Sempre acaban aparecendo. Volver. Volver. Andar a voltas co tempo, agardar sempre o mesmo sol. Saír do día que esmorece, acariñar na noite a alborada, farto dun lecer insatisfeito. Retornar onde tiñamos fuxido persuadidos dun adiós definitivo. Limpar vaguas xa resecas e non ter medo de volver ao inicio, coa bolsa teigada de valeiros. Voltar ao cabo ao mundo xa vivido e restañar a impulsos dos deseos as crevas que medraron entre os silentes muros do esquecer. Volver de novo ao que xa non é, estar alleo ao tempo de repouso, aferrado sen mesura ás ideas que naceron polo pulo do amor. Camiñar ata a orixe na ruta certa e repasar paseniño por si acaso queda algún afán sin ter en conta. Cando se remate a terra, navegar o mesmo río que nos serviu de guía, inda que sexa contracorrente, sen perder xamais a sinal azul que nos oriente. Volvemos á filosofía, non? Digo eu. Eu escoito. A Nietzsche andará por aí, ou? Nietzsche andará por aí, no eterno retorno. No fondo, a mellor sí, pero en directo non. En directo non. É un pouco a vida que nos leva como se fora un río, a vida que vos trouxo a un da Terrachá para a capital da provincia, a un da costa coruñesa, capital da provincia tamén, pero afincados os dous en Lugo desde hai moito tempo e parece que para sempre. Entón, hai un punto de destino, un punto de referencia que é Lugo e que casualmente tamén aparece na vosa obra e entón contanos, Otero, a túa visión de Lugo, logo escoitaremos a de Antonio. Lugo. Bueno, eu en Lugo, neste poemario, Guía Poética da Muralla de Lugo, aí teño esta poesía, pero esta Guía Poética da Muralla de Lugo é publicado polo Concello no momento en que estaba Orozco de alcalde. O limiar é de José Luis Novo Cazón, tamén morto. Hai que ver, hai que ver que de 2006 a vida que nos leva. Que empecé a vida que nos leva. A portada, hai unha cousa moi curiosa nesa portada. Nesa portada, fíxense nesa portada, esa portada é de Quique Bordel. E resulta que a min mandoume Darío Xoán Cabana, que daquela era o que estaba no Concello de Lugo, mandoume ir a xunto de Quique Bordel que fixera unha portada. E Quique Bordel foi alumno meu, en Fingoi, no Colexio Fingoi. E sempre estaba, Quique Bordel, sempre me acordo del, sempre estaba cunha pluma, debuxando. Ele é máis outro, me acordo agora do nome, Carro, outro pintor, tamén famoso. E dicíame un compañeiro, dicíame, oíches, Otero, se lle colléramos daquela algún debuxo
aquí que bordel é, que sería hoxe. Un compañeiro meu que estaba tamén bueno, vou dicir o nome, era Antonio. Xa sabes quen é Antonio, Antonio Prado. Historiador. Bueno, un historiador. E tiña toda a razón. Pero pasou unha cousa moi curiosa con ese debuxo, e é que me fixo un debuxo precioso. Fixo un primeiro debuxo coa muralla e un polvo que se botaba fora e facía as súas cousas, non? Entón, cando viu Darío, díxome, pero para onde vas? Pero ti, este é un libro que se vai poñer, é un libro institucional que se vai regalar. Como faz eso? E tiven que ir outra vez a xunto de Quique Bordel que me fixera eso. Iso que ven aí... Mais mesurado. É unha cousa mesurada, bueno. Porque o outro de Quique que me dera telo. Non teño. Quen me dera ter o outro debuxo. Pequenos detalles da historia. Pequenos detalles. Entón, neste libro hai a muralla vista desde abaixo, dende abaixo. Dende abaixo son as 10 portas e outros poemas. E nun deses poemas está este de Lugo, que lles vou ler agora. É un poema de amor. Amor a Lugo. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta. Destaparás mármores soturnos nun pasado de loureiros. Pedestais de gloria dormindo o anoxo serodio dos séculos. Augas que as pedras converten en lidros e achados de pretores e togas de silencios. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta a bella cidade de cítolas e salterios, de torres e conventos, labirintos nas rúas e grises canteirías dos ouribes do tempo. Esquío abre a porta miñá e Montes a escala sostida dos instrumentos. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta, cun vedraño querer de druida sentirás abrazos de Césares na muralla eterna. Cando o ar de Luco se vista de nova festa, verás a Foleirto e a Pimentel na Alameda, porque Lugo é, despois dunha historia de romanos, unha historia de bispos. Un bocio querido de Virxe Grande. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta cando a negra sombra do outono coñeza o San Froilán do polvo de interese turístico e os tempos de María Castaña comecen no recordo dos primeiros ourizos e o sabor doce e amidonado dos magostos. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta. O Lugo de aceiro e de mel que decía o Monterrosino. Lugo, tamén obxecto poético para Antonio Calvo, que titula así este poema, Lugo de Preto. Vetusta e nova terra do imperio, Lugo silente de limpos aires, río de vaguas, camiño franco, raiolas miúdas en días mestos, e noites de xelos e de lúas cheas. Houve os quedos de loba bella, canción teimosa de noites frías, insua de néboas brancas e densas, Lugo outeirado, que acolle o miño no seu regazo, flores de festas e festas a eito, domingo eterno, domingo enteiro, pedras senlleiras, horto de achados cheos de ausencias, tino e pulso dun tempo que deu pousada ao peregrino, defensa pétrea de anel murado, que acolle aos veciños en tempos de bárbaros e de malnacidos, muro senlleiro de salva os ventos, e arroupa vidas e garda secretos de historias mozas,
Aveiro de amores e furtivos bicos, muralla de bimilenaria historia, corazón dun velido nido, noble querido, dun bello amigo que nunca esmorece, o seu recordo cando tesido paso a paso andando os miles de metros que ten seu alarme. Cidade fermosa e leda, guardiada fiel das tradicións, cidade nova feita de casa por casa, que a vista posta nas torres nobles da catedral, nas rúas novas e nas máis bellas, que levan ao corazón da antiga urbe entre Castro e Lucus Romana, hoxe oculta, soterrada. Creo que falou de Lugo totalmente. Que son dúas visións de Lugo complementarias. Eu creo que como si pechardes a cidade con poesía polos dous lados, non? Pero a mí me parece máis completa de Antonio. Eu non che vou levar a contraria. Porque parece máis completa, porque eu fallo aí dunhas A túa era máis festeira, digamos. máis festeira, sí, pero a del é de todo, porque fala do frío, fala da néboa, fala da historia, fala dos recordos da infancia, fala dunha serie de catedral. Non hai moita poesía sobre Lugo tampouco, non? Como si... Aí, concretamente, esa guía poética da muralla de Lugo empezou no Darío Xoán Cabana, chamábase Lugo 10, e é o primeiro e non houve máis. Lugo ten a fraga amurallada feita por Darío, que é toda unha lenda, historia da cidade. E despois os blues. E Lugo Blues de Claudio. De Claudio. Sí, pero bueno, que parece como si en xeral os escritores lle escaparan un pouco á cidade, non? É que a pedra é dura. A pedra é moi dura. E a pedra, para facerlle un poema, a pedra... Digo eu, Seguimos. Tiña un pouco aquí unha dualidade de o comezo do día e o remate do día. O comezo do día, o amencer, tes un poema, Otero, sobre un amencer nevado, e Antonio ten outro sobre unha alborada. Dúas contraposicións do mesmo tema, así que ese amencer nevado de Otero Canto. Bueno, neste amencer nevado traeme moitos recordos porque é o primeiro poemario do ano 2006. Chámase Salaios da Chaira, publicado pola Fundación Manuel María, e as ilustracións son de Anxo Lamas, por certo xa morto. Anxo Lamas facía táboas, como todos sabemos. Bueno, a maior parte da xente... Táboas vellas para darlles nova vida. Sí, os cangos, que das casas vellas, cortábos e facía táboas. Bueno, esas táboas, por acordarme algo que menos, de Anxo Lamas Moinelo, esas táboas no Concello de Castro de Rei hai un recordo de todos os poetas chairegos, como ben sabe Xulio, porque Xulio está en todos os lados, se presenta en todos os lados. Tiñamos unha boa relación. Ten ese don da ubicuidade que está en todas partes. E entón, bueno, Xulio sabe. E tamén Xermolos. En Xermolos hai tamén outra gran cantidade de táboas de Anxo. Bueno, este libro leva o prólogo de Camilo Gómez Torres, que é un compañeiro noso, que foi o que levou Xistral durante tanto tempo, e o mecenas foi o meu padriño. O meu padriño é Alfonso Blanco Torrado. San Alfonso. San Alfonso, porque foi o que me publicou este libro, o primeiro libro publicado por mí. Confiou en min, e, bueno, eu agradezolle. Este primeiro libro é o único libro que trata de cousas así, unha aquí, outra acolá, que non hai aínda. No segundo xa empeza a redondez dos poemarios,
tratando dun único tema. Pero aquí son recordos da Ponte do Outeiro, chamase a poesía Amence Nevada. E o amencer, claro, está todo nevado, hai que mirar como xorden unha serie de metáforas de neve que xela os corazóns, xela a vida, pero logo ven a choiva e desaparece ese momento idílico, lúdico e angelical. Amence Nevada. Crabuñanse as horas na rubia garganta do galo que esperta. Amencen os animais. Da palleira de erva seca saen os cans pouteando signos, rabuñando sentimentos, alentando as néboas da mañá. En bazos ledos rayan con cal o aire. No leineiro, a morea de canas tápase con cobertores fríos de la branca, facendo camiños coas tesoiras do vento. Canto máis frío e canto máis neva, máis la branca, máis cobertores brancos, mañán de luz, paisaxe de anxos. As berzas do horto puxeron sombreiros altos. Faltalles o fusil, o exército aliñado de gorros brancos. Dúas mans negras rasgan o cural. Son os merlos coas sotanas postas. Mañá de luz, paisaxe de anxos. No outeiro, unha igrexa. E na igrexa, dúas campás. Tocan a morte. Laídos brancos, tarde de choiva, tarde triste. Morreron os anxos. O poema de Antonio Calvo, que se titula Alborada, brevemente é descriptivo, é suxerente, é que si a alborada máis coñecida de Galicia é a Alborada de Veiga, eu, cando leo este poema, escoito a Alborada de Veiga por debaixo. Alborada. Bueno, vamos a ver si é. Hoxe vin nacer un novo día, ca ledicia do esmorecer da noite. Vin agromar nos prados verdes plegarias de colores. Co agarimo de esperanzas bellas, vin como desperta a nova vida, mentres alboreo cas máis frías tra a noite loitada e escurecida. Sen angurias xa do tempo que finou, por non ter nos cumios os desexos, arroupado de paixón, agardarei o relucir da nova luz. E seguindo sen parar o meu camiño, non haberá xa ningún atranco que medre inda que aumente o frío. De volta da viaxe que remata, feito nun instante en solitario, botarei man dos sentimentos que arranxan o mesmo mal. Mais aló do fin están as portas que albiscan o limpo val. Baterei con quen non deixe medrar a luz que xa reloce, onde o vello castiñeiro fornece sombra. Hoxe, dende aquí, preto da terra, arroupados de sol, camiño longo, imos ir cos demais, de brincadeira, e pecharemos con chaves ben seguras o paso aos traidores da esperanza. Hoxe vin nacer un día que tenterei que non remate, un día fermoso de luz tra a invernía.
A min chamou a atención aquí un verso que dice pregarias de colores. É dicir, a sinestesia, non? Como fai a sinestesia porque as pregarias... Claro, tú eres un entendido na técnica poética e entón veslle a razón subterránea. Para min é unha imaxe fermosa que entra por donde ten que entrar, non? Sí, non, é que ademais a alborada entra pola vista, pero entra evidentemente polo oído, a alboradas, porque desde a alborada de Veiga e tal, todo entra polo oído. Arriba que a aurora empeza a brilar. Sí, pero pregarias de colores, é dicir que os rezos, non? Que é un sonido, é un son, non? É de colores que a vista, non? Pois dalle moita fermosura esta serie de sinestesias, non? Moi ben. Pois pasamos da luz á oscuridade. É que resulta que estábamos co amencer, pero que agora vamos ao remate. Pode ser o remate do día ou o remate da vida. A mí chamoume a atención entre os poemas de Antonio Calvo un que escribeu no pasamento do poeta Lois Pereiro, o malfadado poeta Lois Pereiro, que morreu tan novo e que provocou este sentido laio final de Antonio. No pasamento do poeta Lois Pereiro, Helios quixo estar presente e forzou as beiras da cortina que ocultaban. Rulaban as pombas e na costa empinada os grilos rilaban e nós, achatados polo medo do or, ollábamos o chan e o ceo gris do incio. Fuxían fleves ventos no val, refrescados polas vaguas e o cabe. Vin flores silvestres rezumar fluidos, e nos ollos amigos florecer estrelas. Canto vin e o vin quedará na memoria, mais só os que viviron preto ao teu labor poderán valorar os vieiros que abriche. O eterno prelo que perpetúa as ideas será fidel testigo teu. Coñecinte a traveso dos versos e logo en tempos húmidos na compaña no adeus ao teu pai. Lembro o teu perfil dorido e a túa mirada ausente e imagino aqueles rotos cantos que aínda non naceran a prol da vida. Hoxe, coa compañía de un sol menguante, volvín a verte e, xa de volta, miro a morte como un feito irremediable. Imagino a camiñata que andiveche e as arelas que en ti puxo a vida por mor do amor de nai. As incertezas marcadas polo destino, as penurias que te amaban en terras propias ou en alleas terras quentes, que lúdicas empurraban ata ocultos riscos. E, por fin, ao cabo da cadea, nestas verdes terras coronadas polos misterios dos castros celtas, vexo lonxe e preto ao mesmo tempo as caras dos presentes. A voz quebrada do crego amigo que lembraba os teus poemas de esperanza, máis aló, no fondo do bo ser. As preguntas nos apremian e ao fin só queda a memoria das xentes que te queren, a nai que puxa e os teus irmáns. O sol quixo estar presente pronunciando no teu honor o seu discurso. Na honra e lembranza do poeta do sur de Lugo, magoado pola enfermidade que morreu tan cedo e que, bueno,
provocou esa sensibilidade, amizade, supoño, non? Coñecemento directo. A amizade fundamental era entre Manolita e a Mai. Eran moi amigas. E a verdade que pues, tiñamos moita relación. E foi unha pena realmente unha persona tan xoven. En sintonía parecida co remate do día, o remate da vida, está este Cando a noite de Otero Canto. Cando a noite é un poema dun poemario que se chama Nenias chairegas. Nenias chairegas foi un premio de Vilalba no ano 2012, ten un limiar de Xosé Manuel Carballo Ferreiro e un epígono que me encanta de Alfonso Blanco Torrado. Que son as nenias? Aquilino Iglesia Alvariño ten un poemario que se chama Nenias. Que son as nenias? As nenias son cantos fúnebres. Unha nenia é un canto fúnebre. Entón, Nenias chairegas son cantos fúnebres da miña familia. Imaginadevos. Vai dedicado aos meus pais e aos meus avós, paternos e maternos. Son cantos fúnebres da miña casa, dos meus. É un poemario cheo de amargura. Hai poemas que non podo lelos. Teños prohibidos porque choro. A última vez que chorei, acórdame ben, foi na Cadena SER, lendo un poema con Paco Nieto. Tiven problemas despois. Tampouco é malo chorar. Tampouco é malo, non. Pero entón solo poido ler algúns deles. Pois Leo este sí poido, penso que poido ler sin ningún problema, porque é un libro prohibido para min e para o meu benestar, non o poido ler, solo poido ler algúns poemiñas. Poido ler este, de Nenias chairegas, que se chama Cando a noite, porque isto é como un poema fúnebre continuado que non ten numeración, non hai numeracións. Entón, cada páxina pois leva unhas letras maiúsculas que puxo aquí a editorial Alvarellos, que foi o que publicou, foi o segundo premio Vilalba 2012, inicia así, Cando a noite. Para todos ustedes, Cando a noite. Cando a noite pasa páxinas de sombra, ergo as miñas mans a xerra do amargor. Na restreba acaroada pola morte que arriba raigames de vida, consumida como a cera que chisporrotea arriscadas moxicas de velorio cando se desapega a carne da candea a torcida que abura a existencia. O meu grito é unha greta que se abre, desfraguado pola malicia da carne que morre no abismo interior baixo as fauces, a espreita dun cacho corpóreo de eternidade e sepulta a nube da alma como un sopro inacabado. O meu grito é quizais un relampo na inmensidade, un brinco de carnívoro que espanta a morte e convoca a ameaza ou acender a chama co son do perigo da barbarie baixo a carpa que se corre entre a noite refulxente do luar. O meu grito é impotencia ante a morte, que succiona a esencia do día e da noite, das vosas veas e arterias de persistencia corrompidas polo latexar do corazón, cando arrebato os corpos para pechar o último pestanexo do tránsito.
No próximo apartado teño dous poemas de Antonio e un de Otero. Tituleino A soidade, a liberdade e a realidade. Soidade e liberdade corresponden a Antonio, a actualidade, a realidade, a Otero. Antonio, soidade e liberdade. Soidade. Quen ame a soidade, saúde soberbia e solitaria, que veña a min. Eu, que en tempos mesmo aleiteina no meu colo, coa máis pura e tenra savia e o néctar máis dulce, hoxe cedo a quen queira unha parte mellorada do sombrío meu, que fun formando en longas horas de insomnio e soidade, buscar o afastamento dos humanos e de quen fixo que existiran, e veredes que ese mundo oscuro que vos queda estará pedindo unha man amiga ou unha débil caricia, un consolador alento de alguén, non importa menos quen queira soidade, veña a min, eu sereille guía con unha condición, que non mo pida un bo amigo. E a liberdade. A liberdade a continuación, que logo virá a realidade na voz de Otero. A liberdade. Fuxía a ningures o tempo, e o home quedaba á espera. Rolaban as follas resecas no chan espido de terra, e as árbores voaban feridas de aire, e o home quedaba insensible, inda que en vanguarda. Pasaron moreas de tempo valeiro, e o home seguía na espera, bordeando a felice garda de novas. Aquel que habitaba na queda perpetua, como sumido nun sono, tal se estivera a vivir nun presente perpetuo, miraba e miraba e miraba. E sentía o ar fuxindo sen tregua, e o fogar de seu anegado de mágoas, e sumido na umbrosa soidade do vivir illado, e as follas mortas rolando como se estiveran na procura da vida perdida. O home, coa merma do ser solitario, pideu compañía e veulle de preto, e con ela a liberdade e a condena. Pola súa parte, Otero vai nos ler un anaco do seu libro Outono Mancebo Céfiro das As Ergueitas. Este libriño, Outono Mancebo Céfiro de As Ergueitas, voulles ler o poema referenciado co número 9. Tamén foi un premio no 2009, está editado por Espiral Maior, esa editorial tamén do outro cheirego, que todos desexamos ter publicado algo en Espiral, porque é unha editora de prestixio. E, unha cousa moi curiosa, este limiar é dun home que vosotros todos coñecedes, é un home da cultura de Lugo, é un home que dixen que tiña o don da ubicuidade e témolo preto de nós. É este señor que hai aquí, chámase Xulio Xiz. E digo eu que non haberá naide que poida, ninguén que poida falar deste libro como el, pero bueno, eu voume atrever a falar. O autor, lóxicamente, é chamado. Este libro é un libro de música, no sentido de que é unha fuga a 12 voces, a música dodecafónica, unha suite con apuntes para sonetos e unha sonata da emigración outonal. Esta fuga a 12 voces
é un poema co que se inicia o poemario que ten 12 estrofas. E cada estrofa leva consigo despois un poema longo. Desa estrofa faise un poema longo. Na suite Apuntes para sonetos faise primeiro un apunte e despois dese apunte faise un soneto. Bueno, parte, por lo tanto, dun poema inicial, como dixen, con 12 estrofas, e cada unha dá pé para outra poesía, como os contrapuntos musicais, non? Este poema vai dirixido ás persoas novas, porque fala da litrona. Así que é a litrona. Voulles ler primeiro o poemiña inicial co que se inicia o poema que vai vir despois. Vou parar un pouquiño aí para que saiban que ata aí chega ese poema inicial das 12 voces, dunha das 12 voces. Non ten título, é o número 9, pero é da litrona. Empeza así. Por que cobreguea o vento vesvellos, o vento puro, o vento enxebre nas ervas da campía verdegada? Abríronse as chaves da noita de Óboe e deambula a loura deusa de cervexa fermentada, arrolada polas barricas do vicio dende a villa as litronas dun cuarto de Canada. As oferentes mans dun noto reencarnado, fillo de Eos e cétreo representado, nas litronas dos xoves e xoves mans de vasos desparramados en licores e cola con ron mesturados. Salucando a routos en megatóns de alento espirituoso abafado, cheirando suplicios, falando erros de notas con sons de palabras, atoutiñando borracheiras na borralla remol de pómulos encendidos, trompeleando pés entre o cheirume vomitivo, estómagos feridos e acaneados, para que soltaran as froitas das árbores do alcohol estigmatizados en fígados viciados que debullan vidas dos corpos separadas e chegan ao coma etílico inesperado. Mentras buligan vesvellos no corpo da morte súbita, sen misa de requiem na campía verdegada. Estamos a punto de cumplir 90 minutos poéticos que pasaron como unha sucesión breve de suspiros. Temos que ir rematando e entón remataríamos con dous poemas, un de Otero, Muralla de Carmín adormecido. Son como dúas referencias poéticas, por unha banda para Otero, a muralla, por outra banda o Belén de Begonte para Antonio, que foi o que lle deparou este premio que provocou o seu asomarse ao panorama poético en estes tempos. Así que, Otero, despedimos pola túa parte coa Muralla de Carmín adormecido. Este poemario Muralla de Carmín adormecido é publicado polo Concello de Lugo. A porteliña fixoa o que temos aquí, este señor que temos aquí presente, Xosé Luís Vázquez Somoza. Meu compañeiro, meu amigo, moitas grazas por todo o que me deche e por todo o que faz conmigo. Moitas grazas, agradezo-xo de corazón. Ex corde, para dicirxo en latín. A portada é de Blas Lourés. É do ano 2017. Este é o último, o derradeiro libro maquetado por Darío Xoán Cabana. Iso me dixo. E foi o último.
evidentemente. Antes de editalo, dicía que se iba a xubilar. E díxome, vou vos contar algo que me dixo Darío. Mira, Pepe, voume xubilar, porque me falta por ler a novela francesa, a literatura francesa. Voume poñer tolo coa literatura francesa que me encanta, e non a lín aínda. E dixen eu, bueno, hombre, pois... Esperemos que no CEO haxa unha boa dotación de literatura francesa. Sí, supoño que está ali con Dante, con Dante de igual a igual. De igual a igual. No CEO, non no inferno de Dante, no CEO. Bueno, o pobre quedoulle pouco tempo para ler a literatura francesa, porque inesperadamente voulle a enfermidade, bueno, e morreu. Este libro é a muralla vista dende o Darbe. O primeiro é a muralla dende abaixo. Este é a muralla desde o Darbe. E agora teño un terceiro, unha triloxía, que aínda non o publicaron, non sei se mo queren publicar o Concello de Lugo. Pero tamén falar do teu libro. Tamén. Chamaríase Rente á muralla. Pero, non sei, serían tamén con ilustracións do Grande Macía. Serían, pero a ver o que dice o Concello. A ver, non sei eu. Deus proverá, se non é o Concello, pois outro verá por aí que queira. Bueno, chámase así, Muralla de Carmín Adormecida. Muralla de labios irreverentes e de carmín adormecido. Chucho, escondido entre o vagalume de Lugo, no adarve, deseos encostados, como lazos, arrombados de agarimo como ventres, arrolados e dormidos. Muralla de loitas e acubillos, se falaran as pedras, e os caldeiros garnidos se tocaran as gaitas, as cítaras e as liras, as lelías mamidas e cantigas de amigo. Trompetas de prata, de rumores velaíños. Ovo está el campás no vagariño da vida. Pedras irreverentes de carmín adormecido. E imos rematar con Antonio que levou o premio do Belén de Begonte por este poema que presentaron prácticamente sin el sabelo, pero que é un pouco a repetición de outro premio anterior, moi anterior no tempo, non? Moi anterior, sí. Cando foi o anterior? O anterior foi... Estaba no Colegio Maior Nebrija, en Madrid, e tiñamos unha pandilla pequena, 6 ou 7, que eran de Puente de Home, ou entornos de Puente de Home, Talzos, Coruña. E entonces eu tiña escrito o que leín antes, os zocos esos dos mariñeiros de Puente de Home. E entonces eles colleron sin meu permiso. Tamén, sí. A historia repítese. Presentarono, isto foi no ano 1967 ou 68, por aí. E presentaron ese e dieron o primeiro premio. Pois este pasou igual, só que foi fai 2 anos agora, no Belén de Begonte, premio Nadal de Begonte. Así que con isto rematamos o Belén que namorou Begonte. Sí.
Este poema ten larga historia porque estaba escrito ao principio solamente, pero un cacho pequeno. E entonces complementei, fíxeno cando entrei en contacto co Belén, realmente o Belén de Begonte, e vi como funcionaba e todo iso. Bueno, Belén, unhas montañas, un val e un río. Aló, ao lonxe vai frío. Xentes de hoxe agardan algo anunciado en tempos pasados, na mentres que alguén daquel lugar adica o seu facer a desbrozar e a fabricar e a conxugar o seu esforzo con veciño e compañeiro desde ben mozo. Mais tras a precisa armonía das esteas bule-bule na aldea hase cumprir a promesa que representa o Nadal. E así acontece ano a ano, dende fai 50 xa, no Belén de Judá galaico. Un neno recén nacido, un pai vello e unha nena que espera porque aceptou ser fiel a Deus. Unha viaxe de obriga, unha noite oscura nun refuxio cheo de vida e falto de comodidades, con boi e mula e moita espera. Escenas dun día calquera, con fases de lúa e remilgos de sol. E algo máis sacó, homes que adican a vida a manterse vivos, cuidando rebaños de ovellas, peixes que xogan co azol do pescador, artesáns toqueiros, muiñeiros que fan do trigo en grau fariñas para facer pan, galiñas que empoleiran cando o sol se agocha tras a montaña, camiñantes e simios que buscan a ruta feita por unha estrela, ferreiros que aluman o despuntar do día e coas chispas da forxa fan dos ferros o seu vivir, alfaremes que fan co barro enxoval e louzas. Todo está aquí nesta sala, feita de amor e humildade, alumeada con resplandecentes cintilar de lóstregos e rebumbios do celeste orbe que limita co teito telar, afeito ao retumbar sincrónico da hora exacta de cada día e previos á choiva milagreira na que florecen louvanzas e pregarias ao noso Deus feito neno. Begonte co seu Belén fai máis fermoso o nacemento de Xesús. Grazas aos dous pola vosa poesía, gracias aos que nos acompañan en directo, gracias aos que nos vexan a posteriori por calquera medio e en calquera lugar do mundo. Remata este tempo de poesía coa promesa de que volveremos con novas achegas para evidenciar que a poesía é un xeito fermoso de sentir, de expresarse e de contaxiar vida. Moitas grazas.